Pois estamos aquí cun dos membros da familia dos Borja, familia da noiva, aquí, bueno, pois onde vivides. Como estades agora? Como vos sentides con esta presenza policial que aumentou? Bueno, pois estamos protegidos de momento, a ver o que pasa estos días. De momento está toda a policía por aí, estamos protegidos, e de momento estamos tranquilos. Pero non tedes medo, mellor a represalias? A represalias non tenemos miedo, pero tenemos miedo que vengan aquí, pero bueno, estamos un poquito estamos mal. Además, nosotros non temos culpa aí, que el que lo matou foi su hermano. Nosotros aí non tenemos nada que ver. Eso víchelo ti, o momento do atropelo? Sí, todo, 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 todo. Como foi? Pois el arrolló a mis familiares que estaban a mis hermanos, dio marcha atrás, cando dio marcha atrás, chocó con el de la policía y esmagó al hermano, al otro, el de los Pesafiro. El hermano mismo lo mató a su hermano. Dio marcha atrás y lo chocó con la policía y lo esmagó. É dicir, vos estaríades excluídos dese feito. Sí. Pero aínda así temedes que poidan vir ata aquí. Claro, sí. Sí? Sí. A ver con la policía, a ver si estamos protegidos de momento, a ver lo que pasa. Porque vos, que precaucións estades tomando agora? Nada, estades igualmente aquí... No, aquí estamos, aquí. Pero si vienen aquí, a todo lo que se toque. A todo lo que se toque. Non volvestes falar con eles? No, no queremos saber nada de esa gente ya. E o noivo e a noiva tampouco se volveron... No, nada, nada. La novia está aquí con nosotros en la casa y no la dejamos marchar ni salir de aquí. Está con nosotros. Como pensades que vai seguir a presencia policial? Agardades que sí que o faga durante uns días? No lo sé, a ver, a ver, dice que tienen que llevar a declarar no sé a quién, van mucho la policía, están llevando a declarar a la gente de aquí, a los de allí, a ver lo que pasa. Están grabando las cámaras, están viendo las cámaras, están llamando a uno, a ver lo que pasó, lo que no pasó, para contar las cosas, a ver. Vos estades ca conciencia tranquila? Sí, nosotros estamos tranquilos. O que pasa é que con ese medo a que se acheguen aquí, porque... Sí. Bueno, si vienen aquí ya saben lo que se enfrenta, a lo que se toque. Nosotros non vamos a quedarnos parados tampoco A lo que se toque. Cae uno de ellos, caemos nosotros. A lo que se toque. Pero bueno, agardamos que non cheguedes a eses... Ah, lleguemos que non lleguemos extremo, claro. Si nos podemos arreglar, nos arreglamos. Pues a ver. Bueno, pois graciñas por atendernos. Vemos que pasa agora a policía fala con vos tamén, a policía. Sí. Están hablando con nosotros. Bueno, pois graciñas por atendernos, pois agardamos efectivamente que non pase nada. Graciñas. Vale.